a Diputación de Orense vén de presentar un libro de José Benito Reza titulado O Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés, a protección dos espacios naturais en Galicia. E ademais de facer un estudo dun dos espacios naturais galegos máis grandes e de maior valor ambiental e paisaxístico, e percorre tamén os 40 anos das políticas de conservación da natureza que houve en Galicia. E da man precisamente deste José Benito Reza, que foi un home que adicou a meirande parte da súa vida á conservación do medio natural. E o libro é tamén como unha homenaxe a toda esa xente do Val do Limia que apostaron por conseguir convertir toda esa zona en parque natural, pensando que poderían vivir ali sabendo que era un sitio a conservar de grande importancia natural e que, bueno, que poderían axudar a que todo eso se levase a cabo. O libro está dividido en 9 capítulos nos que se percorre desde os inicios e o que foi o proxecto do Parque Natural, a súa creación, e tamén o futuro que nos espera arredor pois, dos parques e das novas oportunidades que xurden a partir deles.